Non tedes nin a máis mínima idea do difícil que é facer isto. Ola, son John Michael. Quizás me recorden por ser 5 veces campeón mundial de petanca e, ademais, de imaxen de Fire and Cool Car. Tamén fixen algunha aparición en series de grande éxito como As Chicas de Ouro, Alf e incluso o Equipo A. E, de feito, fun a voz de Car, o archinemigo de Kit, o coche fantástico. Fantástico si que era Car. Convertireis en chatarra, Kit. Que mensaxe. Xa, pero seguramente me recordaredes por perder a final do 83 contra Damianov. Que sepades que o ruso máis eu somos íntimos amigos, non lle gardo ningún tipo de rencor. Fíxome ver a outra cara do deporte, pero sin rencores, tío. Critters! Certamente, cando estás tanto tempo no máis alto, esqueces as túas orixes. Ao largo da miña trayectoria, vin tipos extraordinarios que nin eles mesmos sabían como chegaran ata ali. Pero eu non. Recordo perfectamente como aconteceu todo. 1967. Eran tempos de importantísimos cambios. Era asesinado Che Guevara, os Doors debutaban no panorama musical e nacía Pamela Anderson. Sumersido nun mundo de fantasía, lía comes vorazmente. Era unha forma de escapar desa realidade que tanto me estreñía. Vivía cos meus avós, meus pais morreran nun accidente aéreo a bordo dun submarino e cada día era asaltado por unha panda de matóns de 13 anos. Este grupo de renegados sempre me esperaba ao salir do colexio. Ui, perdón, eso non era a historia. Este grupo de renegados sempre me esperaba ao salir do colexio. Tío, nosa pasta. Pasta. Acaba, danos todo. Quantos cartos? Joder, que pringao, non tan carto ningún. Onde se meteu? Está correndo. Pero ese día... Dios, ojalá tuviera superpoderes para poder vengarme deles. ¿Qué fue eso? Que? Ves por máis? Vas por máis, non? máis. Vas por máis, sí. ¿Dónde vas?
poucos placeres que che brinda a vida que non chos aparte ninguén. Mr. Timator, o único whisky elaborado 100% garrafón, obtido dunha exquisita selección de pubs e discotecas. Mr. Timator, si non rasca, non é garrafón. Ben, primos, ahora vivo como unha persona normal alonsada do mundo perverso da petanca. Disfruto da miña finca donde todos os días teño unha aventura. Fousiño, jadaña, fousiño... Pero non vos lo perdades. De feito, agora estou metido de cheo no mundillo musical. Acabo de gravar o meu primeiro álbum que se titula Desvirgueser. Son un artista de revolución. E vou vos tocar o meu primeiro single, que se titula Ar de Troya. Susto cando iba ben, susto cando iba ben, cajeina toda, eu sojaba como Dios, ai como Dios, eu sojaba como Dios, e agora, hostias, a petanca donde está, sa casa, apeteceme sojar, sa casa, vai na ti buscar, vai, vai arder Troya, vai arder Troya. Que? De escándalo, non? Pois escándalo o que teño é cun cantante inglés. Non me denunciou por ter un nombre fonéticamente moi parecido ao seu. George Michael. Home, por favor, se o meu é nombre de pila, o teu que é? Sabedes como se chama realmente? Georgios Kyriakos Panagiotou. Criatura, por favor. Que culpa teño eu de que teus pais non che quiseran? Cámbiate de nombre e déixame vivir. John Michael, sempre alerta! Nunca vos decatachedes que caprichosa é a natureza co destino dunha iruga. Serás a maior parte da tua vida un ser deforme pouco agraciado que camiñará cubriente sobre follas, o teu alimento. E tras moito tempo sufrindo, refuxiaraste nun cásulo colgante onde completamente inmóvil padecerás unha metamorfose radical. Dese cásulo, crisálida, salirás pero convertida no ser vivo máis fermoso do mundo, a bolboreta. Poderás voar e lucir as mellores cores das túas ás alá onde te propoñas, pero despois de un par de horas sendo bolboreta, deberás te extinguir. O teu ciclo vital remata aquí. Nunca vos decatachedes que cruel pode ser a natureza.